En las ferias, antiguamente, como no había tantos medios de comunicación, pues aquí llegaban a venir, pues igual venían 8 o 10 autobuses mixtos que traía la gente y mercancías. Y la parte de atrás de los autobuses mixtos pues era para el ganado. Aquí venían 10 pulperas y llegó a haber hasta 34 o 35 casas de comidas, algunas en el campo de ganado que estaban en el toral. Unha multitude de tendas de roupa agocha nun recantiño os produtos da terra de Caldelas: leitugas, pementos, patacas, zanahorias, froita. Xente de Abeleda, de Alais, de Santa Tecla e outros lugares moi agarimosos tran o mellor da terra a este recantiño que se agocha detrás das furgonetas. Están, e estas agora, claro, están curando. Bautistiña. Aínda non nos diches a foto do ano pasado. Pero heivola dar, heivola dar. Ah, non la de dar. Sí. Pois a ver. Que nos facía ilusión, mira. Eso. Estas son semilla de grelos ou nabos, como le queiras chamar. Esos son los últimos. La pequeña se los llevó este del. Sí, son os máis pequenos que hai, os grandes guardamos para a matanza e para as cesteiras. Non te fastidies. Bueno, máis teño que Non te fastidies, que claro que Este se preocupa. Telo, Paisanos de aquí, de la zona, traían sus productos desde huevos, conejos, mantequilla casera envuelta en berzas, ciruelas, las pavías también venían del Navea, que eran muy buenas, y estos solían ponerse delante de la casa de don Gonzalo, la acera de don Gonzalo, del Daniel, y luego la bajada de la acera del Caldelas, por los dos lados, del lado del bar Caldelas y del lado del frente. A la zona de la Ribera, pues igual venían 40 paisanas y traían todos los productos caseros, de todo, desde pollos, gallinas, huevos, y estaba muy bueno, porque tenía sabor, porque no estaba tratado con insecticidas, era abono natural. Creo que teníamos que tener un puesto para poderse no estar aquí en tierra, digo yo, para bien del público y más que los que vendemos. Aquí solamente nada más. Y aquí estamos cuando da el sol, que nos metimos y en invierno nos congelamos. Espera que le ayude. Espere, espere. Bueno, ¿cuánto me debes? Será mejor, así lo carga. Vale, hala, la Son Pues mire, yo de aquí vendo la fruta, tomate, 2 kilos, a dos. Viene de lo que es la huerta mía, cuido todo por mí. A miña mamá por aquí. Ui. Pues antes de la Veleda venían 12 personas a la Veleda. Solo de lo que es ese trocito de la aldea. Venían 12. Y ahora nada más vengo yo. Esta chica viene de Alais, este viene de Couto, este señor, y el otro de ahí nada más. Nada más somos 4. Do Imbra concretamente. Vou pasar por o medio. Sí. Este é o pemento daquela zona que levamos moito tempo cosechando, xa pasa de abuelos de pais a fillos, e pa aquela zona dáse moi ben alí ese pemento. É un pemento que se dá moi ben alí naquela zona. Era un sitio un pouco... Pero claro, eso xa sería cousa do concello, digo eu. Eso sería que toda esta xente opinara donde nos puxéramos. Nos tiene que poner un sitio privilegiado, que nos lo merecemos. Cando fagan os sitios e o fan xa non hai nadie para vender desto. Este é o típico de toda unha vida, pero non nos valoran o que nos tiñan que valorar, verdad que non? Sí, verdad. Viña desde alí hasta alí. Isto todo está... Hilera toda estaba de xente vendendo da ribeira e os que viñan. E todos, claro, isto dáballe vida ao pueblo. Pero é que agora xa só quedamos poucos e os poucos que estamos, ves como estamos aquí, e eso paréceme que mereceríamos outra cousiña, verdad que sí? Por o ben de todos. Un pouquiño de máis comodidad, porque agora péganos o sol e as leitugas e estas cousiñas así, atrúchense todas. Entonces, claro, hai que entendelo. Estamos como dañadas. É pa onde vamos, non temos outro sitio. Téñenos dito, o que pasa que isto é o típico de hai moitos anos, que non sabemos cando estaba esta rendeira toda, desde alí hasta aquí. E agora hai veces que aparcan coches e dígoche que non temos sitio para estar. Non temos sitio. E dícenos moitas das veces por que o señor alcalde non nos haría elí naquela fonte de elí, que xa está todo feito. Non sei se te busca iso. Eu non teño metida, non teño nada. Que xa está todo feito nomás con unha planchadiña por arriba, e eso daríanos a vida. Total, mira quen quedamos, filliño, aí quedou tres, cuatro, máis ou menos. É unha pena que se acabe esta tradición de tantos anos, verdad que sí? Eu saio de aquí, tengo 86 años. Desde 15 años he venido a vender. Desde os 15 anos leva aí vendendo, digo. Años hai que están. Vendo vino, vendo fruta, cebollas y ajos y de todo.